Bo día, señoras e señores. Decía aquel que a verdade non será televisada. Dende logo, a verdade tampouco ten cabida no discurso do conselleiro de Emprego e Industria. Parece, en vez de un conselleiro, un persoaxe de Fargo, esa fermosa película dos hermanos Coen, onde os seus persoaxes suelen ser distantes, fríos, retorcidos, oscuros, faltos de empatía, moitas veces siniestros, persoaxes que un non sabe moi ben se é o defensor da vítima ou o asesino. E neste caso vostede non se sabe aquí se está a defender os desempregados ou a acabar de matar os nosos desempregados. Porque non se pode ter tanta distancia sobre un drama social. Non se pode ter tanta distancia dicindo que todo está ben cando onte milleiros de persoas neste país se acostaron con vaguas. Con vaguas porque tiñan que decidir se poñían a calefacción ou non, se premian a luz, se podían pagar o seu aluguer ou a súa hipoteca, se en definitiva tiñan cartos para darlle de comer aos seus fillos. Eso é o que pasa neste país en realidade. Para vostede, os desempregados deste país son como os mosquitos que se empotran contra o parabrisas do seu coche oficial. Lle importan nada, os quita do medio en 2 segundos, lle dá absolutamente igual o sufrimento. Porque non se pode decir as cousas que dixo vostede aquí. A primeira cuestión, e xa non vou a continuar porque tiñas preparado, sino que o que vostede dixo, este goberno ten un criterio, ou este goberno ven aquí a enganarnos. Comparte vostede o que dixo o señor Valeriano na SER outro día. Dixo, primeiro vamos a ter emprego e depois xa veremos a calidade do emprego. Oxe, vostede dixo o contrario. Póñanse de acordo no seu goberno, dígannos a verdade. Exactamente dixo, habiendo trabajo e cada vez máis, empezaremos a hablar de la calidad en el futuro. Que estamos a falando entonces? Que o seu obxectivo é aquel que vostedes dixeron cando estaban en outro momento no goberno do Estado, que máis vale trabajar por 50 euros que non trabajar. Ese é o modelo de relacións laborais que persigue o Partido Popular e que nós non podemos compartir. Vostedes acadaron un mercado laboral que ten algunhas condicionantes. Precario, mal pagado, que vai da explotación á emigración. Cando pon encima da mesa algúns datos, debería de decir, por exemplo, que gracias aos censos electorais que manexamos para estas eleccións se demostra que en 4 anos desapareceron deste país 400.000 persoas. Con 400.000 persoas menos, acadar unha reducción do desemprego nun ano de apenas 20.000, dende logo parece algo cando menos insuficiente. Nós non estamos acabando co desemprego, estamos expulsando os nosos traballadores e, polo tanto, esa é a realidade deste mecanismo de desemprego. Dice ademais vostede que o clima nos anima a ter confianza. Confianza en que? A confianza non a comen os nosos desempregados. Non poden ir con un billete de confianza ao supermercado a dicirlle que den o leite para os seus fillos. Nin poden ir con un billete de confianza ao banco para dicirlle que non lles boten da súa casa. E vostedes dicen que van a estar ao lado das empresas, donde estiveron sempre. Nunca ao lado deses traballadores que sacrifican. Que sacrifican? Plantexan que vostedes defenden o incremento do empleo indefinido. Lle vou a dar un dato do mes pasado, non fai falta irse moito máis atrás, simplemente do mes pasado. 2014, outubro, 716.000 contratos, deles só 39.301 indefinidos, o 5,48%. Esos son os contratos indefinidos que hai neste país. O resto son absolutamente precarios. Por certo, que significa ter un contrato indefinido neste país desde que a reforma laboral do Partido Popular e a anterior do Partido Socialista? Que te poden despedir igual que antes, pero aínda máis barato. Vostedes acabaron o despido libre e van cara ao despido libre e gratuito, que é o obxectivo que persiguen coa súa política. Dice vostede, ademais, que queren dar continuidade aos plans que funcionan. Apoiar os autónomos. Apoiar os autónomos é poñelos no precipicio e darlle a patada para que caigan abaixo e queden endebedados de por vida. Apoiar os autónomos é dicirlle que aqueles que accedan a unha axuda de inicio de actividade teñen que continuar nesa situación sempre e senón en 4 anos teñen que devolver a cantidade. Mire, lle vou a dar un dato que é significativo de como vostedes apoian aos autónomos. O 26,8% das peticións de desemprego de autónomos no conxunto do Estado son solo de Galicia. O 26,8%. Que quere dicir eso? Que se fracasa no emprendemento, porque as súas políticas de axuda ao emprendemento son nulas. Son tan nulas como que non hai seguridade. Lle vou a dar un dato que vostede sabe que hoxe están moitos autónomos solicitando axudas para a continuidade da súa empresa e do inicio. E ningún deles sabe se vai a ter esa axuda aínda que se lle conceda, porque en marzo
Do ano que ven dirán que se acabou o crédito e, polo tanto, moita xente que contaba con ese diñeiro para iniciar a súa actividade non o terá. Por lo tanto, cal é a axuda que lle fan vostedes aos autónomos? Bueno, todavía estou casi... Bueno, non vou a decir o que vai a decir, senón, señor Santalices, non me vai a deixar terminar. Pasamos da industria 4.0 ao traballador 4.0. Me pode explicar que é un traballador 4.0? Ese modelo de empregador ou de empregado que queren en Galicia que asuma calquera condición laboral que teña menos seguridade e menos salario. Que é un traballador 4.0? Porque aquí sí que me quedou claro o que é un conselleiro 4.0. Conselleiro 4.0, un conselleiro autónomo, como un robot, podrían poñer a un expendedor de Coca-Colas en vez de vostede aquí para falar, que di sempre o meu discurso, repite as mesmas frases e aínda por encima ten o descaro de ler o mesmo folio 4 veces. Debe ser eso o conselleiro 4.0. Di vostedes que van a investir 75 millóns de euros na formación dos nosos traballadores para darlle maior capacitación. 75 millóns de euros é absolutamente escaso. Porque sabe vostede canto deixan de pagarlle os desempregados que os pulsan do mercado laboral cada mes en Galicia? 64 millóns de euros. É dicir, con un solo mes lle rouban vostedes os desempregados o que despois, supostamente, gastan en todo o ano en formar a eses desempregados. 64 millóns de euros cada mes de menos de ingresos destes traballadores. Eso sí, un grande plan para recuperar os nosos investigadores. 300 mozos. Vostede o dixo, 200 nun plan e 100 noutro. 300 mozos frente a 400.000 persoas que foron expulsadas do país en 4 anos. E eso sí, un dos plans, o único que lle escoitei especificamente en que consistía, formación para directivos, capacitación para directivos. Ese é o seu modelo de seguimento. Os traballadores sin cualificar e os traballadores que están nunha situación moi lamentable polas súas políticas económicas, eses non, pero sí capacitación para directivos. Cantos vamos a gastar en capacitación para directivos? Que significa capacitación para directivos? Mais como Medevaldos, para a xente que vos votan a vostedes. Que é o que pretenden vostedes con ese modelo de capacitación para directivos? E fala vostede de discapacidade e emprego. E, encima, avala o modelo de centros especiais de emprego. Vostede foi algunha vez a un centro especial de emprego? Me podría decir aquí como é posible que un centro especial de emprego signifique que traballadores con discapacidade que ocupan un traballo cobran menos que o convenio colectivo do sector. Lle vou a dar un exemplo. Lle vou a dar un exemplo de como fan vostedes as cousas. Centros especiais de emprego de atención de chamadas dos Sergas. Se tuveran o convenio de call center, cobrarían un 40% máis do que cobran, pero como están nun centro especial de emprego e son discapacitados, cobran un 40% menos. Eso é o modelo de centro especial de emprego, que por ter unha discapacidade hai que cobrar menos. Absolutamente indignante. Absolutamente indignante. Miren, eu teño que decirlles unha cuestión. O seu modelo de postos de traballo en Galicia ten un dato que é absolutamente brutal. Brutal. Cando vostedes chegaron ao goberno no 2009 en Galicia, había 1.092.431 salarios neste país. A día de hoxe, apenas 968.000. 120.000 asalariados menos neste país. Pero ademais se produxe un roubo sobre as súas rendas, porque se naquel momento había, por ingresos salariales no país, 19.900 millóns de euros, hoxe hai apenas 17.168 millóns de euros. Que quere dicir eso? Que as súas políticas de emprego teñen significado que en salarios neste país perdimos, desde que vostedes gobernan, 2.731 millóns de euros. É dicir, a clase obrera deste país ten 2.731 millóns de euros menos polas súas políticas. E ese é o modelo de traballador do 4.0 que vostedes plantexan. Mentras crecen os beneficios das grandes empresas, mentras crecen os beneficios do IBEX 35, está claro onde non crecen, e onde non crecen é nos salarios dos nosos traballadores. Eu lle pediría que dera algunha clave que pensan facer vostedes cara ao futuro, porque dende AGE temos algunha alternativa, pero non lle gostei a vostede ningunha outra alternativa que non sexa continuar na senda anterior, é dicir, na senda que nos levou a este desemprego desorbitado e a estes salarios de miseria, ni tampouco lle escoitei cales van a ser eses sectores estratégicos polos que aposte. Eu lle vou a dar algún dato. Lle parece razonable que neste país onde máis se perda emprego no sector primario e nas empresas transformadoras do sector primario que deben de ser o berce do noso emprego? Como é posible que sectores tan fundamentais como a transformación do agro ou a nosa conserva están nunhas situacións de emprego absolutamente demenciais como as que tiñamos fai absolutamente 25 anos, nunha situación de pérdida paulatina de emprego